Estamos en Brión, no Centro Comercial Montebalado, na parroquia dos Ánxeles. Esta é unha cociña colaborativa que, gracias ao esforzo do Concello e da Diputación, conseguimos unha subvención para que os agricultores da zona teñan un lugar onde transformar o produto e chegar a un cliente final con un produto non só en fresco, senón en conserva ou en masas ou elaborado dunha forma que eles teñan unha segunda liña de venta. Eu chamome Carme Freire Cruces e son unha das socias da asociación daqui de arredor, que é a entidade que xestiona esta cociña colaborativa na que estamos. Pois levábamos tratando de, con distintas administracións locais, conseguir ter un espacio onde puidéramos resolver o problema que tiñamos sempre, que era que facemos unhas conservas nas nosas casas deliciosas, que todo o mundo sempre nos alababa e que todo o mundo nos quería comprar, pero que sempre estábamos en esa situación de alegalidade, non? Como iso non se daba resolto, pois empezamos a idear a posibilidade de facelo de maneira conxunta, en unha instalación conxunta, porque senón eu quero elaborar na miña casa produtos con rexistro sanitario e teño que facer unha cociña, pero unha cociña para elaborar conservas vegetais, outra para elaborar masas, outra para elaborar queixos, outra para elaborar embutidos, é dicir, un montón de cociñas diferentes ou de instalacións diferentes, e iso costa moito diñeiro, non? E aparte que nos parece un estropicio de recursos. Aquí elaboramos en dúas liñas. Unha liña que sería de conservas, onde se producen zumos, mermeladas, todo que sea en conserva en vegetal, e a outra liña que temos é a de masas, onde facemos bizcoitos, pans, galletas, etc., todo relacionado con masas. O enfoque desta cociña era poder traballar en conxunto, colaborando entre a xente da comarca. Está aberto a todo o mundo que lle interese esta cociña, pero sobre todo a xente de proximidade, que é a que máis accesibilidade ten a esta cociña. Esta instalación leva funcionando desde decembro do 2019, vale? Que foi cando se inaugurou. O deseño dela, que tipo de máquinas precisábamos, como se facía, que espacios se repartían, se poñíamos para zumos ou non poñíamos para zumos, se poñíamos unha lavadora de verduras ou poñíamos unha cociña de masas. Todo isto foi algo que xa foi decidido pola propia xente que participamos desde o principio. E iso é o que ten esta cociña colaborativa de importante, non? Desde o meu punto de vista, non? Que é que a xente participamos nela desde o principio, na súa demanda, no seu deseño e tamén agora no seu funcionamento, non? Non só o que buscamos é a forma colaborativa de asociarse para facer un produto final, senón que facer entender á sociedade que nos rodea que temos que cambiar certos hábitos de alimentación para volver a producir, xa que temos moita materia prima que pode ser moi rica se a traballamos en produción sostenible, elaboramos en sostenible e facemos un consumo de cercanía. O que sempre se fixo en Galicia foi colaborar entre os veciños para poder ter unha mellor calidad. Se deixamos de traballar a grandes escalas, a grandes cantidades, solo mirando o profeito individual, sería moito máis fácil. Se volvemos a esencia do gallego, que era sempre ir a botarlle unha man ao veciño, que o veciño nos viña a botar unha man a nós e así chegar a facer cousas interesantes polo ben común. Iso foi a idea principal deste proxecto.